Vamos a ver qué pongo aquí. Primeiro prato. Carrós a de creme. Está claro, sabedes que son os carrós. Aí está en francés. Son as zanorias. Aí está la crema. Voy a poner zanorias, está moi rica. Mirad. Mirad, ay, aquí está, mirad as zanorias. Vamos a poner. A ver. Esta. Vale, facerla. Esta. É moi pequeniña ahora. Un poquinho máis grande. A ver, esta outra. Está retorta, pero pode valer. E esta tamén vale. Vale, vamos a facer unha crema. Vamos a cortar as cachiñas, vale, mira. Ai, que rica. A ver, vai salir unha crema. Ui, ai. Aquí está para cortar, sabemos. Vamos a meter esto aquí así, uno aquí arriba y otro aquí abaixo así, vedes? E cortámosla, vedes, así. ¡Opa! Hacemos dos cachos. Pero agora que facemos? Agora vamos a meter esta aquí abaixo e vamos a coller esta que está aquí tamén así, vedes? Estamos así. Cortou, claro, é que para cortar teño que poñer unha aquí arriba, así, e outra aquí abaixo. Ou veres, así. Vale, se teño cortar as zanorias. E esto vamos a cortar o que es perigoso, que corta moito. Aquí abaixo, así. Y esto aquí. Vale. Esto ahora para dónde? A la contra. Eso es así. Metemos así eso dentro. Porque cuando un ten que meterlo dentro es porque... ¡Anda! Otra vez. Atención, donas e cabaleiros. O Mega Hiper Supermercado O Rato Colorado lémbralles a súa super oferta de hoxe. mercando 2 croios marca Pituriguai. Regalámoslle 2 chirimbolos marca Pedrón. Aproveiten esta exclusiva ocasión. Listo. Escoitaches? Si, escoitei que danche 2 grollos
se compras un crollo, pero eu non quero ningún crollo, porque eu vivo nunha casa que é un piso, e nos pisos non queremos os crollos para nada, porque iso tamén para as gairas. E as parvo o que? Pero se deixan de ser unha ganga! Sí! Bueno, xa sabes! Parecen adoquís, pero non son adoquís, son pedras garricas, porque mira, esta pedra que... Vale. Mira. Mala. Ay, arriba. Ay, qué peligrosa son. Ay. Mira, un rollo de reciclaje. Voy a meter unas botellas para que se reciclen, ¿vale? Sí. Mira. Ay. Mira, voy a reciclar la botella. A ver, para después meter agua dentro, ¿vale? Ya está. A ver. Mira, cerveza. Mira, ¿ves? Sale una botella. ¿Ves qué bonita, Vamos a dejarla aquí así. Vale, ya está. Andad. Pero no te nada por aquí. Hola. Bueno, ya está, sin nada, pues no te nada por esto, mira. Ay, mira, sigue, mira. Este está ahí así. Mira. Rematando as súas compras. E desexando que todo fora do seu agrado, Deica logo. ¡Ding dong! E así foi como Xan Perillán fixo unha compra responsable. Mercando só o necesario. Produtos de tempada, E algúns da súa comarca. peixe, Froita cereais, e algunha pataca. reduciu, Reciclou reutilizou e reflexionou. e así aprendeu a mercar dun xeito máis sostible e ecolóxico. É lógico. E tamén deprendeu a ler as etiquetas. E non deixarse enganar polos laretas. E colorín colorado, este conto ten rematado. Thank you.